El uso lo ha ido deteriorando a lo largo de los años. El concelleiro de Medio Ambiente dice que hace unos 22 que no lo tocaban, así que ahora necesita un auténtico plan de choque. Entendo que é un parque moi transitado, que hai moita xente que disfruta del, pero sobre todo a min un pouco que me preocupaba era a cuestión de seguridade. Creo que isto na situación que está, sobre todo para os nenos que anden por aquí en bicicleta, non ter ningún tipo de seguridade para acceder á calle, pois eu creo que podía generar algún problema serio. El cierre de seguridad es una prioridad, pero también se cambiarán bancos y papeleras. Se sustituirá el alumbrado obsoleto y que no funciona. Se ha instalado el riego en zonas que estaban secas y se están arreglando los caminos, pero eso no es todo. Este era un parque no que había moita actividade deportiva, porque ten unhas pistas para pasear a xente interiores que son de terra e unhas pistas exteriores que eran de asfalto para as bicicletas. Prácticamente desapareceron ou, o que é peor, no caso do acceso centro, cando se construiu, deixaron de existir. E por motivo de seguridade, como decía, vamos a rematar eso. Lo mismo se hará con el otro parque que se encuentra en el extremo del puente Ribeiriño. E o que se trate de que este conxunto quede adecuado para toda a ciudadanía de aquí. Estas actuacións empezaron no Xardín do Posío, foron a Alameda, se repiten aquí, pasaremos agora, como diste no momento, ao barrio da Ponte, pensamos que nesta legislatura van a quedar cubertos e van a quedar retocados absolutamente todos os parques. Reitero a nosa filosofía: de pouco vale ter ou incrementar as zonas que temos se non cuidamos as existentes.